Bueno, bos días. Vamos a empezar coas noticias de hoxe, vale? E vamos a empezar coa ONU. Aquí temos a unha noticia importante, vale? É verdade, pois que ao principio as primeiras noticias que nos deron estimaban, para non querer dar unha cifra exacta, entre 10.000 e 100.000 as víctimas. Por tanto, era algo que redondeaba, pero preocupaba moito, vale? O alcance que tivera a hora de pois devastar, vale, a tanta xente de golpe por un sismo. Pois despois tranquilizounos, pois quizá un pouquiño máis mirar pois que habían sido 100 e algo as víctimas, vale, ao principio. Que pasa? Que obviamente pois a medida que vai pasando o tempo, se van levantando os escombros, etcétera, etcétera, pois vamos mirando que vai aumentando este número, vale? Está chegando xa unha cifra de casi 1000 mortos, vale? 920 hasta ahora, e outra vez pois volven a ser unhas cifras brutais, vale? Por lo tanto, pois queda esperar a ver que pasa. Este tipo de cousas pois non se poden prever, como xa sabedes, pode ser en calquer momento o movimento das placas tectónicas. Xa sabedes pois que Venezuela forma parte, está, pois xa o falamos no outro capítulo, xusto nun punto no que lle afecta, vale? Está xusto nun punto que é crucial a hora de moverse as placas e todo eso. Por lo tanto, pois, que se está empezando pois a falar tamén pois do pouco, o sea, do aguante que tiveron de como romperon e desconcháronse así os edificios, e que preguntábanse dende CNN. Mirei onte un titular que dicía se a corrupción podría estar afectando a esto, vale? A que os edificios pois igual non estén pensados para aguantar este tipo de cousas. Sinceramente, o que hai que empezar a pensar agora é a cantidade de xente a cantidade de persoas pois que igual aínda estaba pagando a hipoteca destas casas e agora mismo pois xa non ten vivenda, xa non ten nada, vale? Porque o terremoto deixou no destruído. Por lo tanto, se Venezuela xa é un país pois que leva estando acosado pola economía estadounidense, onde non a deixaba sair a flote, onde non deixaban pois que prosperase, vale? Un estado de bienestar, pois aínda por riba isto foi o azote que lles falta. Tanto hai que empezar a ver pois como se desarrollan as cousas, aínda que parece que están recibindo pois moita axuda, vale? Moita axuda a nivel internacional por parte dos países. Venezuela, máis de 1000 rescatistas internacionais se mobilizan tras os terremotos. A ONU e os seus socios humanitarios están desplegando en Venezuela 25 equipos internacionais de búsqueda, rescate e atención médica integrados por máis de 1000 especialistas para apoiar a resposta dos terremotos do 24 de xullo. Ata os 6,7 millóns de persoas poderían verse afectadas, entre eles 3,9 millóns de nenos que viven nas zonas afectadas. Según as agencias da ONU, as cifras oficiais indican que os sismos han deixado polo menos 589 mortos e 2980 feridos. Un terremoto é unha das cousas máis devastadoras que lle poden ocurrir a un país. É realmente aterrador, pero o que estamos a mirar agora é tamén unha mobilización internacional no seu máximo, na súa mellor expresión, asegurou James Lerk, portavoz da Oficina dos Asuntos Humanitarios da ONU. As operacións se concentran en encontrar superviventes, atender os feridos e evaluar os danos. A ONU liberou ademais 15 millóns de dólares de emerxencia. Equipos de Chile, Colombia, Estados Unidos, Italia e Suiza xa chegaron ao país, mentras outras unidades continúan. A atención de saúde é outra prioridade. A Organización Panamericana da Saúde advirte de que a emerxencia agrava a escasez de persoal sanitario, suministros, hospitais operativos, mentras continúan as labores de rescate. Pois nada, a verdade é que hai que mirar como van a facer para intentar reconstruir e sair de eso, pero sinceramente están nunha posición dependen bastante da axuda humanitaria, porque non hai nin 4 meses pois que Estados Unidos decidiu dar un golpe de estado e intentar pintarse como unha figura salvadora a hora de levar a cabo pois esa vulneración dos dereitos internacionais, e que foi aí pois onde empezan a haber unha serie de tratos que benefician a ambas partes, vale? Estados Unidos é como o propietario, vale, de Venezuela ahora mismo, deu un golpe de estado, é o que manda, forma parte de Estados Unidos, por así decirlo.
Polo tanto, aí é onde vai empezar ela a intentar vender esa figura de persoa boa que intenta axudar, etc, etc, vale? Cando a realidade é que as súas accións de cara ao dereito internacional e aos demais, pois non son. A ONU pide investigar as mortes baixo custodia migratoria en Estados Unidos. O alto comisionado da ONU polos Dereitos Humanos pediu este venres investigacións independentes sobre todas as mortes ocorridas baixo custodia do Servicio de Inmigración de Control de Aduanas de Estados Unidos, conocido como ICE, e reclamou medidas urxentes para evitar novas pérdidas de vidas. Según datos oficiais estadounidenses, 18 persoas morreron en centros de detención migratoria durante os primeiros 5 meses deste ano, e as que se suma outro falecemento reportado en xuño. En todo o 2025 se registraronse 33 mortes frente a 11 en 2024. O alto comisionado pide investigacións rápidas, independentes, imparciais e eficaces sobre todas as mortes baixo custodia de ICE. Quienes hayan cometido violacións da lei deben rendir contas, declarou o portavoz de Marta Hurtado. Hurtado explicou que estos casos ocorren mentres o sistema de detención amplíase rapidamente. ICE mantén retidas a máis de 60.000 persoas frente a unhas 40.000 a comezos de 2025 e prevé aumentar a súa capacidade hasta 90.000 as plazas antes de finais de 2020. Pois xa podemos ver que as políticas racistas intenta vender pois que é unha boa persoa de cara a Venezuela, pero despois ten a 60.000 persoas metidas nas cárceres por ser quenes son, vale? Por haber nacido onde naceron. A evacuación de miles de mariños atrapados no Estreito de Hormuz segue sin fecha de reanudación. A Organización Marítima Internacional non pode precisar cando reanudará a evacuación de miles de tripulantes atrapados no Estreito de Hormuz, suspendida tras o ataque a un buque comercial cerca da costa de Omán. A operación había permitido sacar do Golfo Pérsico a uns 2.500 mariños en 115 embarcacións durante os seus primeiros 3 días e medio. Para unhas 600 naves, con cerca de 11.000 tripulantes, siguen esperando poder sair. Pois hai que esperar, vale? A tecnoloxía das drogas sintéticas transforma o narcotráfico mundial. As redes de narcotráfico están aproveitando a tecnoloxía, os novos métodos de transporte e a inestabilidade mundial para fabricar sustancias máis peligrosas e abrir mercados, advertiu este vernes a Oficina da ONU contra a droga e o delito. O informe mundial estima en 331 millóns de persoas consumiron drogas en 2024, un 34% máis que hai unha década. Tamén rexistra un máximo sen precedentes de 755 novas sustancias psicoactivas en circulación, 118 delas detectadas por primeira vez este ano. A expansión das drogas sintéticas podía transformar o mercado mundial de opioides. A forte caída da produción de opio en Afganistán coincide cunha maior disponibilidade de alternativas como os fentanilos, os nitacenos e as orfinas, que poden ser máis potentes e difíciles de detectar. En América Latina, a innovación tamén está modificando as rutas de tráfico de cocaína. O informe sinala que o uso de drones en México e Panamá, así como embarcacións sumersibles non tripuladas detectadas en Colombia, para vixilar operacións, evadir controis e transformar cargamentos. En Colombia, o goberno e a UNODC presentaron ademais o seu máis recente monitoreo de cultivos de coca. En 2024 intensificáronse 261.000 hectáreas, un aumento do 3,5% frente ao ano anterior, e unha variación que ambas institucións consideran sinal de estabilidade da área sembrada a nivel nacional. Tamén acordaron actualizar a meteoroloxía que para estimar o potencial de produción de cocaína e reflexar mellor os cambios nas condicións productivas dos territorios. Bueno, pois o das drogas é algo que sinceramente hai anos que se fala de que é máis fácil legalizalo, vale? Porque o legalizalo hai moita xente que deixa de consumilo porque o ten, vale? Porque deixa de ser algo ilegal, porque deixa de ser algo tal, aparte de que melloras un montón a calidade do produto e non se anda a deixar a xente consumindo todo isto, vale? Consumindo todo isto que está cortado, máis que cortado, vale? A calidade non é boa precisamente para intentar sacar máis rédito, e cando se fai legal, pois o que pasa é precisamente que se leva unha serie de controis, vale? De calidade, e obviamente pois o consumidor non está a consumir todo isto, vale? É moito máis fácil pois que ao final acabe deixando a larga, vale? En Holanda, por exemplo, pois o consumo que sempre poño o mismo exemplo, vale? Pero o consumo de marihuana en Holanda
pois non é tan alto como outros países precisamente por eso, vale? Porque é como algo pasaxeiro que utiliza a xente, pois os rapaces e así ao principio pois para probalo, pero que despois non forma parte do seu día a día o consumo destas drogas, vale? Pois o mismo e aparte de que obviamente legalizar pois conleva un aumento de impostos, vale? De recaudación para o propio Estado que poden ir dedicados pois a fines benéficos, vale? Fines sociais. E obviamente pois sempre mellora moito a calidade. Non sei cal foi o último que miramos, vamos a empezar desde este, porque non sei se este xa o miráramos e o comentáramos outro día ou non. Creo que sí, pero bueno, sempre podemos volver a poñelo porque non pasa nada, de feito todo o contrario. Vamos a explicar el capitalismo en un minuto. París, hola. Vamos a explicar el capitalismo en un minuto. París, ola de calor histórica producida por el cambio climático antropogénico provocado por la codicia neoliberal. La ciudad ardiendo, el asfalto se derrite, las míticas buhardillas bajo los tejados de zinc llegan a los 60 grados, las vías del tren se deforman, hasta las centrales nucleares se paralizan. En este escenario, una firma de lujo monta una playa artificial en la ciudad universitaria, con arena, decorado tropical y hasta una ola gigante. Todos los recursos a su alcance para continuar vendiendo el mismo lujo absurdo e inútil que nos ha traído hasta esta situación climática. Y al mismo tiempo, en una zona popular de la ciudad, unos chavales ponen una piscina de plástico para refrescarse y combatir así el calor extremo, porque en su barrio no hay refugios climáticos ni ninguna medida de adaptación. Y entonces sucede el absurdo. Aparecen varios vehículos policiales, todo un despliegue policial para desmontar una piscina en plena ola de calor extremo. Ahí tenéis el capitalismo explicado en 30 segundos. Si una marca millonaria dedicada al lujo extremo ocupa espacio público para montar una fantasía climática, eso es progreso. Todos los recursos a su alcance. Pero si unos chavales pobres usan la calle para no morirse de calor en plena canícula provocada por el mismo cambio climático patrocinado por las marcas de lujo, eso es desorden y deben ser desalojados por las fuerzas de seguridad del sistema. Es la frontera entre quienes pueden comprar el verano y quienes tienen que pedir permiso para no morir en él. Aquí falta mucha justicia social y sobra capitalismo. A verdade que é brutal, vale? E isto a verdade que me queda moito por aprender sobre edición e todo isto, pero esta era unha das cousas que tiña pensado facer tamén, vale? Que é precisamente amosar pois unha parte do mundo e ao mesmo tempo outra, vale? Como se vive por encima das posibilidades da gran maioría simplemente para mostrar 4 prendas de roupa, vale? Incluso creando olas artificiales, utilizando auga a un nivel que a despilfarra, e outra pois unha xente que decide pois montar unha piscina comunitaria, vale? Comunitaria non, pero en plena calle precisamente para pasar e resistir este calor pois entre varios. E que un vai a policía e o outro pois está totalmente avalado polas institucións. Este xiro, vale, do comprendemento precisamente porque non hai cartos de por medio é o que nos di pois o tipo de mundo no que estamos vivindo e o que nos ten que facer reflexionar sobre todo, vale? Ao final se trata de eliminar as violencias e esta xente pois non tiña necesidade alguna de facer semexante desfile de moda pois cunha ola, que é unha barbaridade, simplemente. Vamos co seguinte vídeo. There has been a widespread and systematic killing and harming of children. Between 7th October 2023 and 7th October 2025, we have witnessed more than 20,000 children who've been killed. Esto debería ser portada de todos los medios de comunicación del mundo, pero no lo es. Es el presidente de la Comisión Internacional Independiente de Investigación de la ONU sobre el territorio palestino ocupado e Israel y confirma lo que todos sabíamos. The Commission found indisputable evidence with regards to the deliberate, targeted killing of Palestinian children, including since the October 2025 ceasefire, the use of torture, inhumane and degrading treatment, including use of sexual and gender-based violence against Palestinian children, as well as targeting of critical infrastructure essential to children such as orphanages, healthcare and educational facilities. There has been a widespread and systematic killing and harming of children between 7th October 2023 and 7th October 2025. We have witnessed
more than 20,000 children who've been killed and more than 44,000 children who've been injured. Children constitute 30% of all those killed in OPT. Based on all the evidence gathered, the report makes legal findings and concludes that the Israeli authorities and the Israeli security forces have deliberately targeted and killed Palestinian children and destroyed their childhood. Israeli authorities and the Israeli security forces are responsible for crimes against humanity, including persecution and war crimes in the Gaza Strip and war crimes in the West Bank, including East Jerusalem. The report released today further substantiates our finding. Si más de 20.000 niños y niñas asesinadas no bastan para exigir arrestos, sanciones y ruptura total de complicidades con el gobierno de Israel, ¿qué tendría que pasar? E que o peor de todo isto, vale, toda esta información que teñen encima da mesa dende a ONU é que non se faga absolutamente nada para intentar, pois, limitar a capacidade económica, limitar a capacidade que ten para seguir exercendo toda esta violencia contra todo o entorno que os rodea e polo tanto vai seguir facendo porque sale totalmente impune, vale? O que hai que empezar é a limitalo económicamente, a limitalo militarmente, que isto xa está recollido na lei internacional e todos os países están obligados a cumprilo sempre e cando exista, pois, como se di? Sempre cando exista indicios de xenocidio, un xenocidio que está totalmente confirmado, vale? Polo tanto, pois é aí. Nada, vamos a seguir co seguinte vídeo. Isto é algo do que estamos a falar todos os días, o falamos no especial do outro día, obviamente, pois, o que está pasando co Estado xenocida de Israel non ten absolutamente nada que ver, vale? ¿Dónde están los maricones del PP? Aquí. Soy del PP, soy maricón y me siento muy orgulloso de ambas cosas. No, Jaime de los Santos no debería sentir orgullo, debería sentir vergüenza. Vergüenza de presumir de identidad mientras su partido pacta con quienes convierten los derechos LGTBI en moneda de cambio. El verdadero logro del comunismo, su hazaña más monumental, ha sido sacar esas conductas del catálogo de los trastornos y meterlas en el catálogo de los derechos humanos. Vergüenza de levantar la bandera de una comunidad históricamente perseguida para proteger a un partido que gobierna con quienes quieren devolverla al armario. Soy gay y voto a Vox porque la rojigualda me representa, no necesito ninguna bandera arcoíris. Porque esto no va de ser gay, va de qué haces con el poder cuando llegas a él. Y hay una diferencia enorme entre estar orgulloso de quién eres y servir de coartada a quienes atacan a los tuyos. Soy del PP, soy maricón. El PP quiere diversidad para la foto y ultraderecha para gobernar. Y eso no es orgullo, eso es puro cinismo. Bueno, pois obviamente que falta aquí educación, cultura e inteligencia, vale? Nese discurso que acaba de dar calquera que teña dous dedos de frente, calquera que teña unha inteligencia mínima, unha cultura mínima e unha educación previa, pois sabe precisamente que se queres defender ese tipo de valores non podes ir aí, vale? A ese tipo de partidos, senón todo o contrario, tens que ir o bando contrario, pero xa non o Partido Socialista, que tamén tende a defender moito pois este tipo de colectivos, senón pois xa un pouquiño máis para irte a intentar mellorar as cousas de unha forma moito máis que proceda e que intente liberar moito máis, vale? Sinceramente, pois este é o problema, o principal problema, como consiguen, pois entendo que será por cartos ou por o que sexa, esparcir como intentan esparcir pois esta violencia cultural, esta violencia do que sexa, vale? Vamos co seguinte. ¿Es que es la biofobia? Se define como el rechazo o miedo irracional hacia los animales, las plantas o los espacios naturales. Y parece que la Comunidad de Madrid la sufre. No se entiende de otro modo la obsesión que tienen con arrasar los pocos espacios verdes que les quedan. Y es que en Madrid existe otra casa de campo que se encuentra al este de la ciudad, las Lagunas de Ambroz, un oasis natural en plena jungla de asfalto. Y la Comunidad de Madrid se lo quiere cargar. Acaba de aprobar la prórroga de la explotación minera dentro de este espacio que va a desecar la Laguna Grande, acabando así con uno de los principales valores naturales de este lugar y con todos los seres vivos que lo habitan, privando de su disfrute a toda la población de Madrid y perjudicando la salud de las personas que viven en los barrios cercanos.
no solamente se destruirán nidos de aves con figuras de protección, como el caso de las más de 200 parejas de avión zapador que crían en sus cantiles. También se acabará con otras muchas especies de aves, anfibios, mamíferos, invertebrados, así como con más de 400 árboles, destruyendo con ello 20 años de trabajo altruista de la naturaleza en nuestro favor. Esta decisión de la Comunidad de Madrid prioriza el beneficio económico de una empresa privada frente a la protección del medio ambiente y la biodiversidad, de la salud de la población y del derecho de la ciudadanía a disfrutar de espacios naturales. Pero la amenaza no acaba ahí. Después de la explotación minera, el Ayuntamiento de Madrid planea convertir todo el entorno en un enorme desarrollo urbanístico, construyendo sobre lo poco que quede vivo una vez la mina cese su actividad. En un contexto de cambio climático con episodios de temperaturas extremas cada vez más frecuentes, esta zona natural contribuye a esponjar la trama urbana, reducir la contaminación atmosférica y el efecto isla de calor. Su destrucción sería irreversible y una demostración de que las distintas administraciones siguen sin estar a la altura a la hora de estructurar ciudades más saludables y sostenibles. Si estás a favor de la vida, firma nuestra petición para que este oasis natural no sea arrasado por la industria minera y el urbanismo. Si estás a favor de la vida, ayúdanos a repensar el sistema. Pois por aí, esta e moitas outras cousas é polo que precisamente podemos calificar de marabunta, de masa ignorante, vale? Violenta, unha masa inculta, ignorante, unha masa violenta porque obviamente exerce violencia contra os demais, aínda que non acudan, non necesiten ou non recurran á violencia física, recurren pois a outro tipo de violencia precisamente para exercer contra os demais, vale? Mentras nos damos conta de que o que hai que facer é protexer máis o planeta, pois isto é todo o contrario, vale? Votar este tipo de partidos e ir en contra de todos os dereitos e do que as persoas deciden porque se sinten así. Por tanto, o que fai este payaso, porque non ten outro nome, falando así do PP, dicindo que é maricón e todo eso, pois é precisamente botar pedras contra o seu propio tellado porque non ten absolutamente ningún idea. Pero non nos sorprende mirar como a cultura, a inteligencia e a educación forman parte do colectivo que conforma pois ese grupo de políticos entre comillas, que conforman ese grupo que se fai chamar Partido Popular, vale? Simplemente é unha asociación criminal que se presenta a unhas eleccións e utilizan pois a mentira, os sobornos, tráfico de influencias para poder gobernar e facer o que lle dá a gana, vale? Pero non é máis que unha organización criminal, unha mafia máis, vale? Dentro de este colectivo de apoyo. Presidente, la última cuenta. Una foto con él, por favor. No, una foto con él. Un niño no quiso saludar al presidente de Chile, solo eso. Pero el ultra José Antonio Cast, presidente títere de Estados Unidos en Chile, admirador de Pinochet e hijo de un nazi, simplemente no pudo soportarlo. Usted tiene a todos los chilenos mal, tiene a todos los chilenos del país mal con todas las... Así que hizo lo que hacen siempre los autoritarios, convertir un gesto mínimo en una demostración de fuerza. Se encaró con la madre, señaló al menor y convirtió una escena cotidiana en una postal siniestra del país que quiere construir. Demagogo. Usted es un demagogo, Un presidente rodeado de cámaras, seguridad y policías frente a un niño llorando. Y su madre acabó detenida. La ultraderecha humillando. La ultraderecha intimidando. La ultraderecha exigiendo obediencia ciega hasta a un niño. Eso no es autoridad, es autoritarismo. Y fue votado. Eso es lo que ha hecho usted con este país, lo tiene en la ruina en este tiempo. Así que usted está usando este momento. Usted está usando este momento social. Usted está usando este momento social. Pois esta persoa foi elexida democráticamente tamén, vale? Democráticamente, porque obviamente esta xente intenta vender como política algo que non o é, que simplemente pois é seguir alimentando esta mafia que se fixo coas institucións, vale? Antiguamente, pois as mafias sobornaban a policía, hoxe en día xa non fai falta porque as mafias están dentro do goberno e a controlan, vale? Dende dentro. Por lo tanto, conseguiron implementar e vender pois como discurso totalmente legítimo o que ven sendo a defensa dunha mafia, dun grupo criminal, vale? Un grupo criminal porque vulnera leis, vulnera dereitos, vulnera todo,
e o avalan sempre e cando pois non toque os seus, non haya cartos de por medio, vale? Como se comportaría pois unha mafia, calquer cousa destas. Pedro Sánchez, ante o Comité Federal do PSOE, limpiaremos o que haxa que limpiar e seguiremos gobernando. Bueno, pois el o que intenta ahora é limpiar a imaxe do seu partido, vale? E intentar vender pois que sigamos votando porque el pois está a favor de limpiar a corrupción. Se hai máis corrupción, el ven a dicir pois que non o sabe e que se volve que se saia a luz calquer cousa, pois que obviamente o van a sacar a luz, vale? Por lo tanto, pois o que está intentando é seguir defendendo esa posición do Partido Socialista, vale? El non vai a cesar en ningún momento todo eso. El presidente do goberno ten que poñer pois o que vai facer é defenderlo en todo momento, non vai a recoñece pois que hai corrupción, pero non recoñece, o sea, non quere frear, vale? El vai seguir pa diante e todo isto. Bueno, antes e despois, imaxenes das zonas máis golpeadas do terremoto Venezuela. Vale, pois podemos ver a diferencia, vale? Como, pois, obviamente, desaparecen edificios, polo menos. Ainda que a foto non está encuadrada igual, vale? Está dende diferentes ángulos. Nada, obviamente está en dúbida, está poñéndose en riba da mesa pois o criterio de todas estas constructoras se existe ou non existe pois algún tipo de corrupción, vale? Obviamente, pois precisamente o estar en riba dunhas placas tectónicas hai que diseñar os edificios precisamente para intentar evitar este tipo de catástrofes. E parece ser pois que non foron diseñados para soportar un de escala 7,5, vale? Pensar pois que aí en China, en Japón, hai edificios que están preparados para soportarlos incluso de escala 9 ou 8, vale? Por lo tanto, tampouco foi dos máis fortes. Que pasa? Pois que obviamente as estructuras non estaban preparadas e isto tivo unha serie de consecuencias de cara á poboación civil. Vale, Sáhara Occidental, a familia de activistas saharauis Daha, el Hosseini, recurre ao archivo xudicial da súa morte durante a travesía hacia Canadá. A lectura do día, cando a actualidade confirma que a causa saharaui sigue viva. América Latina e o Sáhara Occidental, unha deuda histórica coa autodeterminación dos povos. O abogado e diplomático saharaui Abdallah Chad Abdrahim publica en Brasil 247 unha reflexión que vincula a historia emancipadora latinoamericana. A lei de nacionalidade saharaui entra na súa fase decisiva tras meses de bloqueo no Congreso. Isto leíramos... No, isto foi... Temo día 50 anos despois, a poboación saharaui segue vivindo un dos exilios máis largos do mundo. CODESA exixe unha intervención urxente da ONU para salvar a vida de Nama Asfari en folga de fame dende hai 19 días. O ministro de Asuntos Exteriores e Asuntos Africanos é recibido pola Secretaría de Estado de Relacións Exteriores da República de Angola. A Uxtario leva a voz da poboación saharaui ao maior foro sindical de Sudamérica. Denuncia grave deterioro da saúde do preso político saharaui Mohamed Bachir Boutanguiza por negligencia médica penitenciaria. A artillería saharaui elimina un radar de tropas marroquíes no sector de Dreiga. Como actualidade, como datos do día, vale? Vamos a ler unha serie de titulares tamén de Gaza. Onte, 5 cidadáns foron martirizados, incluídos 4 policías, ademais dun mártir polas súas feridas, e outros resultaron feridos en varias feridas, como resultado dos ataques de avións non tripulados israelíes contra a maioría das áreas da França de Gaza. Cisjordania, colonos atacan casas e queiman vehículos. Rayub revela as razóns da súa esencia nas reunións do Comité Central. A mobilidade en Gaza é un pedazo de tormento en medio de carreteiras destructivas e vehículos en ruínas. Al-Ayam monitorea novas escenas de agresión e sufrimento en Gaza. As autoridades de ocupación están impulsando novos proxectos de asentamento que cambian a realidade do norte de Cisjordania. Máis de 34.000 pasaxeiros viaxaron a través do cruce de Al-Karama a semana pasada. A ocupación cerra pecha unha serie de entradas ao noroeste de Ramallah. Hebrón, a ocupación arresta cidadáns de Yatta e os colonos atacan unha casa en Sei. A investigación revela como Netanyahu promoveu as acusacións de Victoria e quen o axudou. O informe de Gaza abandona o movimento de sedición coa conciencia dos seus nenos. Confirman a súa alineación detrás da resistencia e a unidade do seu tecido social. Popular. Para Sehab, o movimento 26 de xunio naceu morto a principal contradicións coa ocupación. Informe do rechazo popular o sarcasmo. O movimento sospeitoso provoca unha ola de ridículo nas redes sociais.
Violacións continuas, mártir e varios feridos en ataques contra tendas de campaña das persoas desplazadas desplazadas nas estadísticas de Can Yunis. Vale. Oriente Próximo está en ruínas, quen o vai a reconstruir? Impactantes imágenes de Venezuela pre e post terremoto. Isto é o que xa miramos na televisión española, vale? Pero podemos ver como claramente está todo devastado. De feito, as imágenes son exactamente así. Vale. Bueno, eu tiña preparado para empezar con el. Bueno, pois nada, deixámoslo agora e o próximo día o poñemos ao principio. Vale, alerta feminicidio, un home asesina a súa parella a puñaladas en Mairena de Aljarafe. Outro feminicidio, vale. Bueno, este é un mensaxe, vale, para concienciar en torno a OnlyFans como precisamente dende as redes os homes o que intentan facer é captar pois as diferentes mulleres pois están expostas, vale, dende as redes pois coa típica pregunta de tes OnlyFans, nos di mensaxes como estos poden ser un cebo digital dos novos proxenetas que se han trasladado ás plataformas online e aos chats de videoxogos. Se a víctima contesta como un pez que tira ao sedal, ese momento clave se pon en marcha a maquinaria da captación, pero fai falta toda unha economía política da explotación sexual antes e despois de ese punto. Como funciona? Podes leelo neste reportaxe a fondo, vale? E obviamente, pois ese tipo de preguntas incita tamén as mulleres, vale? A expoñer os seus corpos a cambio de cartos e tenden a normalizar pois esta posición, vale? Sempre vai a ser un home que quere captar ou alguén, pois, puteiro neste caso, que o que quere pois intentar pois facer que a muller pois termine tirando hacia aí, expoñendo ao final o seu corpo, vale? A cambio de cartos, a cambio de poder pagar ese corpo. E eso pois ao final o utilizan como cebo. Agredir as mulleres ten que deixar de ser parte da festa. Un balance da noite de San Xoán. Deteñan a un menor de idade pola violación da súa muller a noite de San Xoán en Valencia. Houbo esa noite na cidade outros 2 casos de detención de violencia de xénero. Investigan unha agresión sexual con sumisión química a unha menor en Málaga na noite de San Xoán. Chegou ao hospital totalmente desorientada. Noite de San Xoán en Cataluña. 26 detidos por violencia machista. Vale, mentras as persoas pois saen de festa a disfrutar da noite de San Xoán, pois hai quen aproveita, compra drogas para drogalas, para violalas e quen vai pois con outras intencións, vale? Algo pois que acaba cambiando para sempre a vida de tantas mulleres, vale? Que acaban sendo violadas, sendo víctimas de violencia machista. A familia de Rami Virginia Taccarelli, asesinada pola súa parella hai un ano, denuncia retraso para xulgar o asesino confeso. A causa todavía está en instrucción. Este é outro problema, vale? Non están postos os recursos necesarios para axilizar todo isto, vale? Un septuaxenario sorprendido nun control de carreteira no pleno rapto dunha menor. Levaba a unha nena fugada dun centro de menores, a que obligou a vivir con detido con máis de 3.000 archivos de agresión sexual a menores. A investigación partiu dunha denuncia dunha nena de 11 anos, a que enganou cun perfil falso nun chat de videoxogos. Intentou contactar con cerca de 200 nenas e logrou establecer contacto regular con 37. Identificáronse a 21 víctimas. Ali onde hai unha muller vulnerable, sempre hai un home disposto a convertir a vulnerabilidade en poder. Isto xa o miráramos, pero é totalmente así, vale? Utilizar eso xa non en poder, senón utilizalo a modo de extorsión, vale? Utilizar esa debilidade para extorsionalo e aproveitarse moitas veces pois do seu corpo, a explotala sexualmente, etc. E esta é a realidade que viven as mulleres, vale? Non é pois ese 0,0085, non é pois toda esa diferencia que hai. A realidade das mulleres é moi dura e moi cruda todos os días, prácticamente. Hai denuncias por violación. Eso é algo que teñen que convivir, algo que teñen que aceptar, e hoxe non son elas, mañán tampouco, e hoxe tampouco será, pasado tampouco, durante 5 anos non foron elas, pero mañán pode tocar a elas, vale? E nada, eso, principalmente eso, vale? Que vamos a deixalo aquí por hoxe, e o tema de feminismo pois é quizás dos máis importantes, porque obviamente hai vidas que están en perigo, vale? Mentras
a normalidade e a violencia cultural machista se esconde de portas para dentro do ámbito donde convive coa súa parella que ten maltratada e intenta vender de normalidade eso, pois é posible que non sexa hoxe, que non sexa mañán tampouco, pero que un día deste pois sexa o que acaba de o que o vai matar, vale? Se non é hoxe cando se divorcia que decide matala, igual le en pasado mañán, vale? Por lo tanto, é importante pois visibilizalo e facernos conscientes a todos de que isto está pasando, de que a realidade é moi distinta do que nos venden, do que miramos nos telediarios, do que miramos por aí, porque a realidade das mulleres é totalmente distinta de todo isto, vale? Cantas mulleres estarán sendo víctimas, estarán sendo pois acosadas, vale? Estarán sendo maltratadas nas súas casas e ao final acabarán mortas ao final de ano por culpa desa xente que son uns cobardes, vale? Uns cobardes pois que ao final non teñen as agallas que hai que ter precisamente para afrontar a súa vida, afrontar os seus erros, unha serie de erros, unha serie de violencia que se exerceron contra elas que foron o que fai pois que ao final acaben separados, vale? E como non son capaces de asumir os seus erros e asumir pois que perderon a esa persoa coa que levaban tanto tempo sendo parella, pois deciden matala, vale? Por lo tanto é tan cobarde como non saber recoñecer pois os seus actos, vale? Os seus tal. É tan cobarde pois como para non querer que esa persoa siga sendo feliz despois de haber pasado pois por o que pasou con el, vale? Eso é a cobardía que se esconde detrás de todo este maltrato, de todo este tal. Non asumir nunca a responsabilidade, non asumir nunca o papel que lle toca despois de haber feito esa violencia, senón tirar para diante, pensar que estaba normalizado, que a culpa foi dela en todo momento, que el non fixo absolutamente nada e así estamos, vale? E así esa é o que pensan, son tan cobardes como a eso, como seguir exercendo violencia despois de divorcio. Nada, deixamos aquí e mañán seguimos, vale? Mañán especial sobre o caso Epstein, vale? Vamos a buscar información, vamos a buscar pois todos os implicados dentro do caso Epstein, todos non, pero sacaremos a luz pois os máis coñecidos, vale? Entre eles, pois presidentes do goberno, etcétera, etcétera, vale? E así pois poñemos a disposición, pois facemos un especial que sexa dedicado única e exclusivamente de isto e falar ben do caso, vale? Como se pudo producir todo isto, e o aval, por suposto, e a defensa que tiña detrás, vale? Porque non era el solo, senón todos os contactos que tiña tamén, porque a hora de denuncialo e tal, pois el tivo que tirar moito de contactos para librarse. O problema pois foi claramente que o problema para el, vale? Pero o bo para as víctimas pois foi que ao final eran demasiadas víctimas denunciando exactamente o mesmo, unha investigación previa cando se investigou pois atoparon todo ese material de pedofilia que tiña el pois guardado, vale? E nada, vamos a deixalo aquí e mañán seguimos. Mañán nos centramos máis nese caso.